Estamos na parroquia chantadina de San Félix de Asma. Alguén nos comentou que os follar se ia acabar, e quixémolo comprobar nos mesmos. Tivemos a ocasión de ver por primeira vez esta máquina de acción. Un dos seus propietarios, veciño de Vilela en Taboada, era o conductor nesta ocasión, e guiaba a máquina que rego a rego vai collendo o millo. Despois pasa por un proceso de esfolla por esta especie de púas, e sae listo para almacenar subindo por un elevador ata a caixa. Son tres os socios desta máquina, que fora de aquí xa fai tempo que existía e que pouco a pouco vais introducindo no noso mercado. Eles compraron este ano no mes de agosto en Francia, aínda que hoxe non fai falla ir tan lonxe, xa que hai empresas na comarca que xa estén á venda. E nada, xuntámonos entre tres amigos que decidimos comprala porque temos bastante millo xa para nós. E bueno, agora pois tamén facemos un pouquiño de traballo para fora. Como todas as cousas que comezan non son doadas e a xente aínda se amosa algo reticente á hora de elixir esta opción. De momento a xente pois aínda non a conocen moito, pero bueno, pouco a pouco, o boca a boca sobre todo, pois xa se vai correndo. Hai moita diferencia, non? Desfollar a mão a facelo así. Home, xa o creo, é que, bueno, como vistes agora, pois en pouco máis de media hora, pois collemos casi un remolque de espigas, e de outra maneira hai que coller a espiga, levála pa casa, despois esfollala, subila pa horrio, cando desta maneira, pois xa tela collida, esfollada, xa... O que si hai que mirar é cal é o mellor momento para facer este traballo, xa que depende da raza do millo. Este, por exemplo, estaba xa moi maduro, e o resultado non é o mellor. Ademais, tamén recomendan non lle cortar acima o millo. Hai razas de millo pois, que son millores de esfollar, necesitarían estar máis maduras. Este, por exemplo, que fixamos hoxe, pois xa estaba moi maduro, quizá xa estaba un pouquinho pasado, inda que fora un pouquinho antes, quizá fora tan ben. Pero bueno... Non hai duda, non. O que sí que tiveron que facer estes tres socios foi montar a máquina no trator, que tamén o mercaron para a ocasión. Subeunos a máquina en cachos, tamén compramos o trator, adaptámola, porque había outro sistema que era tamén levando un cesto pequeno atrás, pero nada, levaba moi pouquiño, dous ou tres capazos. E decidimos poñer o conxunto orixinal. O resultado foi este, un bo remolque de millo en media hora, pois pode que tivera razón de que o esfollar se vai acabar. A dona da finca, polo menos, quedou contenta co resultado. Home, aforramos moito traballo de facelo a mão, a que che poñan aquí no remolque, pois imagínate. Bueno, eso que estaba un pouquiño pasado, pero ainda estaba así... un pouco pasado, e desgraeou bastante, pero bueno, é unha máquina. Entonces as máquinas non son armaus. Contentos, entón. Sí.